Ben, bo día, benvidas e benvidos todas e todos a estas primeiras xornadas de historia que leva o subtítulo A nosa historia facémola nós. Estas xornadas están organizadas pola Cigansino e pola SPG e tamén recibe a colaboración do Concello de Santiago, a quen agradecemos a súa contribución e tamén desculpamos a Concelleira de Cultura, que Mercedes Rosón, que non puido asistir ao acto por problemas de axenda. Ben, estas xornadas, pois iso que botan a andar hoxe, eran unha asignatura pendente que tiñamos dentro da Cigansino e da SPG. Este ano, por fin, pois, nacen. Antes de comezar coa inauguración das mesmas, queríamos dar unha serie de recados relativos ao que é a homologación, que é algo que sempre interesa ás persoas que vos matriculades nelas. Para que poidades recibir os diplomas homologados pola Consellería de Educación, é necesario que asinedes 4 veces durante o día. Xa o fixestes unha vez agora ao entrar e debedes de facelo outras 3 antes de marchar. Se alguén tivese algún problema de horario ou que sexa, pois sempre haberá algunha persoa da organización para poidades asinar noutro momento, inda que non sexa no momento concreto en que nos as poñamos, vale? Para que ninguén teña logo problemas con esa homologación. E sabedes que recibiredes o certificado, pois así que pase máis ou menos un mes, cando a Consellería lle dé o visto e prace a actividade. Vale, xa sen máis dilación co que son estes aspectos máis formais, pois dicirvos que nada, pasamos a dar a inauguración destas xornadas e que é unha parte da formación que facemos desde a Cigansino, sempre pensando que é a alternativa á formación que fai a propia Consellería de Educación e que trata de marcar o foco, de marcar a diferencia coa Consellería en que sempre poñemos o foco no que é a nosa cultura propia, a nosa lingua propia, en este caso, tamén a nosa historia propia, que como compartiredes, supoño, pois é unha historia moitas veces negada, ocultada, roubada, por intereses moitas veces espurios e alleos, non? Entón, pois queremos facer con esta actividade iso, unha pequena contribución a poñer o estudo, a mirala de outra maneira, non? Ben, sen máis, agora acompáñanme na mesa Suso Bermello e máis Aurora Marco. Aurora Marco vai ser a que faga a conferencia de inauguración e Suso Bermello quen a presente. Comezo por Suso, como sabedes, é o noso secretario nacional da Cigansino, recentemente reeleito, e podemos dicir que é o artífice principal destas xornadas, o seu impulsor, foi o que máis empeño puxo dentro do grupo de traballo que temos na Cigansino para que botaran a andar. E sen máis, xa lle dou a palabra a Suso Bermello. Moitísimas grazas a todas e a todos por virdes a esta débeda pendente, como dicía Ana Rodiño, que é a nosa responsable de formación, unha débeda pendente que desde a Cigansino e da SPG tiñamos claro que tiñamos que empezar a pagar algunha vez. Recordábamos recentemente nos textos que nos levaron ao último congreso do sindicato que nos últimos 4 anos pasaron polas xornadas, diferentes xornadas online e presenciais da Cigansino 6.000 docentes. 6.000 persoas en 4 anos. É unha cifra que para unha organización como a nosa, que evidentemente non conta cos recursos cos que conta a Consellería de Educación, pois é unha cifra realmente asombrosa. Pero non son cifras que busquen competir coa oferta que fai a Consellería. E se, ademais, nos fixamos, por exemplo, no que pasa no conxunto do Estado, observaremos como hai moitos movimentos de renovación pedagóxica que prácticamente desapareceron precisamente porque, digamos que o traballo institucional a través da formación do profesorado ocupou unhas lagoas que existían, o cal é moi positivo. Que acontece aquí no noso país? Que ese traballo institucional moi importante que se fai e que ás veces está moi ben feito por parte dos centros de formación do profesorado, do propio CAFI, e sobre todo por parte da propia iniciativa que o profesorado ten nos centros a hora de propoñer e desenvolver cursos de formación, ten tamén carencias. E esas carencias, na medida do posible, nós desde o sindicato e desde o Movemento de Ordenación Pedagóxica, a Asociación Sociopedagóxica Galega, pretendemos cubrilos. E cubrilos, como decía Ana, precisamente desde un enfoque moi claro, desde o enfoque de que todo aquilo que consideramos que é fulcral central e que conforma un pouco tamén o corpo ideolóxico do sindicato, que teña tamén unha repercusión na formación, porque nos enfocamos en a formación como se fose unha faceta máis de acción sindical. Unha acción sindical é mirar ya non mira un compañeiro, é ir facer unha asamblea do centro, é concentrarse dentro da consellería, pero tamén é formarnos.
a nós, os que temos moita experiencia xa nas aulas, e aquelas persoas que están comezando a súa carreira profesional e tamén aquelas que aspiran a facelo en breve, non? Que sodes aínda a día de hoxe estudantes de mestrado ou que estades preparando as oposicións por vez primeira, non? Por tanto, centrarnos en aspectos como a coeducación, nas xornadas das mulleres, centrarnos en aspectos como a atención á diversidade, agora na historia, e moitos outros aspectos que recordábamos aí pouco como eses elementos centrais, bueno, pois é un pouco o noso contributo, a nosa intención como sindicato para axudar na formación do profesorado, non? E estas primeiras xornadas de historia, estas xornadas de historia con ese nome, con esta música que nos acompañaba tamén de fondo a entrada, non? A nosa historia facémola nós, pois pretenden precisamente poñérmonos a nós mesmos como profesoras e profesores no centro do que debe ser un debate, ás veces un debate mesmo historiográfico que está un pouco perdido e abandonado cando entramos nas aulas, non? Sermos protagonistas, por lo tanto, de todo o que aprendemos, de todo o que ensinamos. E desde esa perspectiva, bueno, as persoas que hoxe nos acompañan creemos que son pois bo exemplo disso, non? Bo exemplo desde a investigación, desde a divulgación e tamén desde o propio traballo nas aulas, como veremos ao longo da xornada de hoxe, tanto na matinal como na vespertina. E a primeira persoa que nos acompaña, creo que non sería necesario, como isto é habitual decirlo sempre, non sería necesario facer unha presentación, creo que no caso de Aurora Marco é unha realidade absoluta, non? Aurora é unha persoa moi coñecida, unha autora, unha divulgadora, unha investigadora, unha docente con unha longuísima traxectoria, non? Recordábamos hai pouco, xubilada no ano 2014 da súa cátedra na Facultade de Ciencias de Educación da USC. E eu creo que na idea que hoxe traíamos aquí, pois eu creo que é un exemplo práctico dese prototipo de persoas que son fundamentais para que a historia que a escribamos, que a aprendamos, que a divulguemos e que sexamos nós mesmos protagonistas dela, non? E o traballo inxente de divulgación e de investigación que fixo Aurora ao longo da súa traxectoria pois incide precisamente en dar voz a eses silencios cómplices moitas veces, non? Pois que nos fomos formando, non? Ese dar voz, por exemplo, a esas mulleres silenciadas, esas guerrilleiras a quen ela lle dá voz, non? Na súa obra, esa obra que despois levaba a un documental, sabedes que recibiu o Premio Mestre Mateo, dar voz tamén a aquelas precursoras do século XIX e de comezos do XX, que despois, a partir desa obra, evidentemente, tiveron xa un máis longo percorrido e quedaron a coñecer moitas voces silenciadas na nosa literatura escrita en feminino, e dar voz tamén, últimamente, a esas irmandiñas, a esas mulleres que forman parte do movimento galeguista e que moitas veces, como alguén ten dito, pois pouco máis eran que unha nota a pé de páxina do que era as Irmandades da Fala, mesmo no que foi o propio centenario das Irmandades de Fala, recentemente, pois tamén quedaban aí moi silenciadas, moi apagadas, non? Entón, esa historia con perspectiva de xénero, ese poñer as mulleres no centro da atención e do foco, tanto de investigación como de divulgación, é un pouco o que nos levou a convidar a Aurora Marco aquí e xa sin máis rollo pola miña parte, pois darlle xa esa voz tan necesaria, non? Moitísimas grazas. Bo día a todas Bo día a todas e todos os presentes. En primeiro lugar, agradezo á organización o convite para estar hoxe aquí nestas primeiras xornadas de historia, ás que desexo moito éxito e continuidade. E agradecer tamén a Suso Bermello esta presentación tan cariñosa, agardo non defraudar, porque hoxe veño xustamente nunhas condicións físicas abondo melloráveis, porque xa lles explicaban antes que onte me puxeron a terceira dose da vacina, tiven algo de décimas de febre esta noite e para colmo teño unha afección na gorxa, mais agardo poder cumprir co que me trouxo aquí. E antes de nada vou mirar o reloxo porque eu preparei para un tempo determinado o que me marcaron na organización e quero saber a que hora comezamos. Titulei esta intervención Escrever a historia en feminino pensando no que se pode sobreentender co significado da perífrase hai que escrever a historia en feminino cun valor fundamental
de obrigatoriedade, necesidade e conveniencia. Mais sabemos que o infinitivo tamén ten outro valor imperativo, aínda que non vaya precedido da preposición a. Escrever a historia en femenino, como se dixéramos a escrever a historia en femenino, escrevede a historia en femenino. Durante moito tempo, as mulleres estiveron esquecidas da historia de Galiza, como aconteceu, por outra parte, en todos os países do mundo. As pegadas da súa presenza na sociedade, tan pouco valorada, deixaron moitas marcas máis recubertas co silencio. Daí que os seus nomes e achegas, o compromiso coa sociedade de que formaron parte, estivese, as máis das veces, oculto. A súa foi unha historia borrada do ensino oficial e do discurso oficial e do ensino académico. De aí a dificultade para reconstruirmos o que naceu baixo o signo da desmemoria. Son moitas as mulleres que a historia non nomeou, e ben sabemos que o que non se nomea non existe. Mulleres que foron abrindo camiños e facendo historia nunha sociedade que as ignoraba, que as oprimía e inclusive ridiculizaba cando salientaban en actividades consideradas tradicionalmente masculinas. Exceptuando o caso de figuras salientes, de figuras excepcionais, pensemos, por exemplo, Rosalía de Castro, Concepción Arenal, Juana de Castro, Maruxa Mallo, por citar algunhas, exceptuando estas mulleres que puideron traspasar as barreiras de chumbo do esquecemento, houbo galegas que tiveron moita proxección pública no seu tempo, e hoxe están absolutamente esquecidas. Outras deixaron unha esteira, un ronsel no seu radio de acción, mas os problemas de transmisión e visibilidade que sempre houbo impediron a súa inscrición na historia. Os seus nomes, cando as nomeaban, e contributos ficaron espallados polas páxinas de xornais e revistas, por monografías, ficaron en arquivos, en rexistros, en censos, até en mandas testamentarias, e ficaron na memoria familiar. Grazas ás fontes orais, recuperei moitas historias de vida de mulleres galegas. Sobre o contido deste relatorio, creo responder ao que me pediron desde a organización, ao que me pediu Ana, ao centrarme nas primeiras décadas do século XX, porque naquel período houbo movementos ben importantes para a historia de noso, onde as mulleres estiveron moi presentes, aínda que sobre elas se pousase, até hai ben pouco, un manto tan opaco que non deixou pasar unha raiola de luz sobre as súas vidas e accións. Refírome ao movemento agrario. Sobre o movemento agrario hai moita bibliografía, mas non sobre as mulleres do movemento agrario. Ao Irmandiño, ao movemento Irmandiño, e na década dos 40 ao movemento guerrilleiro. No percorrido por ese período que acotei, necesariamente breve, porque o tempo ben sabemos que non estira, interésame suliñar, ademais da situación das mulleres, o labor realizado no desenvolvemento social e económico, cultural e político, labor invisibilizado pola historia tradicional. É androcéntrica, xa se sabe que o home, nunha historia androcéntrica, aparece como sinónimo da humanidade, como medida de todas as cousas. Foi nos primeiros anos do século XX cando, sen deixaren de lado a temática sobre a educación e instrucción feminina, que dera lugar a tantos debates, a tantos artigos no derradeiro terzo do século XIX, foi, digo, a comezos do XX, cando as mulleres comezaron a reivindicar o traballo remunerado, a adaptación a certas profesións, a necesidade de ocupar en postos de traballo en igualdade de condicións cos homes, para quen tradicionalmente estaban reservados, porque había voces que se levantaban naquel momento contra o traballo das mulleres por consideraren que o ideal feminino seguía concentrándose neses tres termos: igrexa, cociña e berce. Da mesma maneira, en datas temperás, comezaron a reivindicar os seus dereitos políticos desde a tribuna pública e desde a escrita. A pedagoga e escritora María Barbeito, en 1907, pronunciou unha conferencia no Ateneo Científico, Literario e Artístico da Coruña, onde reclamou
non só o dereito a voto, senón a necesidade de que as mulleres non tivesen horror á palabra política. Nese mesmo ano de 1907, apareceu unha noticia abondo ilustrativa sobre a situación das galegas do rural que emigraban a diferentes países para buscaren mellores condicións de vida. Iso fixo unha muller dunha aldea de Lugo, María López, 16 anos, que marchou a América para buscar esas condicións para ela e para a familia. Axiña se decatou de que o traballo feminino non era remunerado nen valorizado como o masculino, e vestida como un home, comezou a traballar de peón na estación de Pirán. Pasado un tempo, marchou a Buenos Aires a buscar outro traballo, e ao chegar á estación Constitución, foi detida por un axente ao que lle chamou a atención o seu aspecto. Unha vez esclarecida a situación, foi posta en liberdade e conducida á casa dunha galega até que atopase outra colocación, cito, adecuada aos seus coñecementos e facultades. Algúns xornais e revistas galegas, como teñen aquí un exemplo, recolleron a noticia que publicara con titulares moi chamativos o Diario Español de Buenos Aires, que non se fixaba nada máis que nesta noticia, como digo, que ia vestida de muller, que era unha heroína, e non no que ela buscaba. No ámbito do activismo político sindical, ao longo das dúas primeiras décadas, as mulleres participaron de forma masiva nas numerosas movilizacións populares que tiveron lugar en vilas e cidades, para denunciaren, unhas veces, a problemática que estaba sufrindo a poboación polo incremento do prezo dos artigos de primeira necesidade, outras veces polo calciquismo, polos foros. Son ben coñecidos os sucesos de Nebra, Sofán, Sobredo, Oseira, nos que non vou entrar agora. Do que se sabe menos ou nada é da presenza de oradoras, realmente moi poucas, mais houboas. Tivo moita trascendencia unha xornada de folga do movemento obreiro coruñés provocada pola empresa arrendataria de consumos, que tentaba modificar o sistema de cobro do imposto aplicado ás peixeiras. O 12 de febreiro de 1903 celebrouse un mitin multitudinario na Praza de Touros da Coruña. Na mesa presidencial, os representantes das sociedades obreiras adheridas, moitísimas, e dúas mulleres en representación das peixeiras. María Manuela Vázquez Mejuto, fíxose moi popular, alcumada a Moreniña, e Consuelo Martínez. A primeira falou dos abusos dos consumeiros e da dureza e tristura da vida das persoas que vivían da pesca, con cadros familiares na miseria, e finalizou reclamando a axuda do pobo. Antes dixo, e cito textualmente, de que as mulleres, cito aquí textualmente, sí, compañeros, venid en nuestro auxilio antes de que las mismas mujeres, navaja en mano, vayamos a quitar la báscula. Galiza asistiu a experiencias moi interesantes do ponto de vista agrario sindical, no período aludido, onde a presenza feminina non foi en absoluto testemuñal. As mulleres acompañaron e apoiaron as reivindicacións das sociedades de resistencia, dos movementos agrarios, como vemos moi ben aquí neste mitin de 1913 en Ribadumia, onde se ve presenza abundante de mulleres. Ou neste outro, celebrado en Borela, Pontevedra, onde as mulleres, como ven, acudían de forma masiva. E no Directorio Antiforal de Teis, constituído en 1908, de importancia decisiva para a consolidación do agrarismo galego, salientaron dúas oradoras e propagandistas, Carmen Álvarez e Elena Estévez, que brillaron con luz propia na campaña antiforal de 1909. A primeira, de 20 anos, na altura,
alén de fustigar o caciquismo, tentaba convencer ás mulleres para se incorporaren á loita a prol de Galiza. A segunda participou en numerosos mítins e foi moi coñecida e tivo moita repercusión, hoxe esquecidas. Tardaron máis as galegas en incorporárense a outro tipo de actividades políticas, en espazos públicos, sobre todo até chegar á etapa da República, mentres que noutros ámbitos de ocupación estaban moi presentes. Hai numerosas imaxes. As mulleres no agro termando das vacas ou na esfollada. As mulleres no mar en actividades propias, recollendo ameixas, recollendo algas. As mulleres nas feiras e nas rúas, as polbeiras, as mulleres que vendían roscóns nas rúas de Vigo. As mulleres nas fábricas, empaquetando galletas como na fábrica A Peninsular de Tui ou na fábrica de xabrón da Toxa. As mulleres nas adegas, precintando botellas. Ali estaban elas. Non podo seguir pondo exemplos, pero hai moitos máis. Ali estaban elas nestas dúas primeiras décadas do século XX, contribuindo co seu traballo á economía familiar e á economía da sociedade da que facían parte. Dicía antes que me ia referir tamén ao movemento irmandiño pola importancia decisiva que tivo a partir de 1916. Andei 4 anos envolta na investigación das irmandiñas que se materializou no libro que xa citou Suso Bermello, Irmandiñas, que saiu no 2020 e colleu toda a pandemia. Aínda así, puiden leválo por diferentes presentacións e tiven unha recompensa final moi boa, porque foi premio Follas Novas do ensaio este mesmo ano. Ou seja, que unha cousa compensou a outra. Eso de non poder presentalo máis. Porque na celebración do centenario das Irmandades da Fala, no ano 2016, houve moitos actos. Chegou acompañada de moitos actos institucionais, de asociacións, dúcias de actos, roteiros, exposicións, congresos, houve actividades relacionadas coa música, co teatro, mais as irmandiñas foron as grandes ausentes. A presenza das irmandiñas foi testemuñal e as poucas que se lembraron eran xa coñecidas desde hai anos. Era impensável que nun movimento transversal de tanta importancia como aquel que encheu de ilusións e de esperanza os corazóns de tantas galegas e galegos, era impensável que non houvese máis mulleres. Habías, claro que era preciso buscalas. Elas estaban por todas partes. E puiden confirmar documentalmente que na acción social, cultural e política estaban moitas mulleres porque eran conscientes do papel que xogaban no proceso de construción do país, na defensa da súa lingua e cultura, das súas tradicións, na danza, no teatro, no espallamento do ideal galeguista e máis tarde republicano, na escrita, no ensino, coa fundación que fixeron Ángel Casal e María Miramontes das escolas de ensino galego de 1924 a 29, no desenvolvemento editorial galego, na música, na actividade investigadora, na actividade política. Arredor das Irmandades da Fala, como é sabido, agromaron unha serie de iniciativas onde estaban presentes as galegas. Por iso recuperei non só as socias do grupo das Irmandades da Fala. Detívenme especialmente, agora volverei, nas mulleres do grupo feminino da Irmandade da Fala Coruñesa, que foi o primeiro que se fundou e o único feminino até 1933. Pero dicía que as Irmandades da Fala non só estiveron, as mulleres non só estiveron nestes grupos femininos, polo momento, senón que estiveron tamén noutras iniciativas, estiveron nos coros, estiveron no teatro, estiveron no Seminario de Estudos dos Galegos, por todas partes. Dicía que iba
comentar, trasladar dúas palabriñas sobre este grupo feminino da Coruña, que foi o máis importante, era modelo para outras mulleres. Por exemplo, as mulleres da Estrada e as mulleres de Betanzos tentaron agruparse tamén sen conseguilo. Era un grupo onde destacaron moitas mulleres, máis algunhas de maneira especial. Por exemplo, a primeira muller que temos á esquerda, Micaela Chao Maciñeira, que nacera en Susavila, Ortigueira, en 1892, marchou a Cuba coa familia e o ano 1910 regresou a Galiza. Naquela altura xa era a noiva de Antón Vilar Ponte, co que casaría posteriormente en 1913. Esta muller foi a única que na Constitución das Irmandades da Fala, primeiro chamouse primeiramente Hermandad dos Amigos da Fala. Naquela data de 18 de maio de 1916 xuntáronse para a Constitución moitos irmandiños, moitas figuras ben recoñecidas e Micaela Chao. Mas non foi a única ocasión en que fixo acto de presenza na Embaixada Galega en Cataluña, que se celebrou en 1917, a fins de 1917, antes estiveran os cataláns aquí, viñeran os cataláns a Galiza. Entón, naquela embaixada tamén figuraba Micaela Chao, como podemos ver aquí abaixo, nesta imaxe, onde aparece esta única muller, Micaela Chao, entre todos os galeguistas que acudiron ali. Foi tamén a primeira conselleira do grupo feminino e participou en todas as actividades daquela sección, como lle chamaban. Aquela entrega, aquela xenerosidade, aquel labor pola dignificación de Galiza e pola defensa da lingua ficou truncada coa súa prematura morte acontecida en novembro de 1928. Aquí teñen tamén, aínda que non me deteña a dar ningún perfil biográfico, aínda que sexa telegráfico como de Micaela, aquí teñen tamén no medio a irmá de Anxo Casal, de Ángel Casal, o alcalde de Compostela fusilado. Unha muller que formou parte da primeira directiva do grupo feminino constituído en 1918. E á dereita está unha muller da que se ten falado moi pouco. O seu fillo, Isaac Díaz Pardo, referiuse en algúns textos a ela, mas realmente era bastante descoñecida. Antonia Pardo Méndez, unha muller que acompañou sempre, alentando co seu traballo. Non estivo detrás, estivo ao lado de Camilo Díaz Baliño, o escenógrafo, escritor, emprendedor, fusilado tamén no 36. Ela, despois do fusilamento do seu home, a ela paróuselle o reloxo da vida. A súa mente tivo unha enfermedade da alma, das enfermedades da alma, e, alén dunha enfermidade que tivo, morreu en 1938. Claro que estas mulleres que tamén comezaron a participar, as mulleres de grupo, tamén comezaron a participar en actividades políticas, moitas veces eran innominadas. Trouxen aquí esta nota que apareceu nunha crónica da nosa terra, onde se falaba dun mitin que houbera a propósito dos sucesos de Oseira. Entón, falaron varios irmandiños e falou unha irmandiña, non sabemos quen. Puido ser Micaela Chao, perfectamente, puido ser Elvira Bao Maceiras, que participaba tamén en mitins, non o sabemos, porque esta nota, onde se fala moitas veces de que eran mulleres moi simpáticas. Eran mulleres simpatiquísimas, mas o seu nome non aparecía por ninguna parte. A nota máis simpática douna unha señorita que falou en nome da sedición feminina da Irmandade. Esta señorita, nova e fermosa, e agora ven a descripción, coas meixelas roxas e os seus ollos conqueridores escintilantes e feito da xenreira que sintía, expresou a dor das mulleres dignas ante o fusilamento das irmás labregas na aldea de Sofán. Foi moi gabada. Pero nada do que ela dixo.
No nacemento, e devir de dúcias de coros tiveron moito que ver as Irmandades da Fala, que recolleron e divulgaron cancións populares, recuperaron danzas tradicionais e foron fundamentais na propaganda do galeguismo. O agrarista e irmandiño Rodrigo Sanz dicía que unha das 3 columnas máis firmes e características dun pobo, xunto co idioma e cos aspectos económicos, é a música. Claro, non puiden recuperar as mulleres non digo dúcias, digo centos de coros que se fundaron por toda Galiza porque había por vilas, cidades, por aldeas. Recuperei, porque ademais non aparecían a veces referencias, recuperei exclusivamente as mulleres que fixeron parte dos 4 coros que aínda están en activo. Tosios e Flores, de Ferrol, que se fundou en 1915 e os primeiros momentos non tiveron entrada as mulleres. Cántigas da Terra, á dereita, arriba, da Coruña, creo que se fundou no 16, se non estou confundida, con mulleres xa desde o comezo, de Ruada, o coro de Ourense, e Cantigas e Agarimos de Compostela, que se fundou no 21. Ben, recuperei nomes, foi tarefa bastante dificultosa, recuperei nomes e tamén actuacións, porque estes coros, como sabemos, tiñan tamén cadros de declamación. Desde as Irmandades da Fala sentíase a necesidade de subiren ao palco pezas galegas para incentivar e dar a coñecer a produción dramática que se estaba a facer en Galiza como vía para a renovación estética e, por suposto, para favorecer a galeguización. Fundáronse varias agrupacións á marxe dos coros, á marxe dos cadros de declamación dos coros. Dicía Risco no artigo Prosas galeguistas de 1919 que só en galego se podía facer teatro galego, porque a fala é o espírito dos povos. Entendía que o teatro galego acabaría por facer o seu camiño. E despois das representacións da Man de Santiña, a obra de Cabanillas, que se representou por primeira vez en abril de 1919, despois desa representación, manifestaba Risco que non habería que ir buscar dramaturgos nos arredores da Porta do Sol. Das agrupacións teatrais creadas á marxe dos coros, ocupeime da que tiñan na Irmandade da Fala Coruñesa, o Conservatorio Nacional de Arte Galego, que así se chamou durante un tempo, despois pasou á Escola Dramática Galega, ou simplemente era denominada Cadro de Declamación da Irmandade da Fala Coruñesa. Ocupeime tamén do cadro Universidade, así se chamaba. O cadro Universidade, como teñen aquí na imaxe da dereita, que se formou con alumnos e alumnas das facultades de Filosofía e Letras, de Farmacia, de Químicas, de Ciencias, de Historia, arredor dun catedrático da Universidade de Santiago, que estaba entón, catedrático de Literatura, Armando Cotarelo Valledor, co que están aí nesta imaxe, despois da representación de Trebón, unha obra de Cotarelo. Este grupo, este cadro Universidade, tivo curta existencia porque chegou a ditadura de Primo de Rivera, esmoreceu, estivo máis ou menos de 1922 e 24. E aquí á esquerda puxen a unha das integrantes daquel grupo que adquiriu moita sona como actriz e como estudante. Refírome a Olimpia Valencia, que foi unha das primeiras médicas, estudaba naquel momento medicina e integrou aquel cadro teatral. As mulleres que fixeron... claro, puxen tamén aquí esta imaxe, non lembraba, porque seguimos coas mulleres innominadas. Cando había críticas teatrais, como neste caso, en que se referían á estrea de Amán de Santiña, que foi a primeira obra representada polo Conservatorio Nacional de Arte Galega, naquela estrea houve unha crónica onde se refiren ás mulleres do grupo sen nominalas, facendo uns rodeos inconcebíveis. A protagonista, que no seu difícil papel de nena inxenua estivo encantadora,
a que facía de María Rosa, elegante e apaixonada, a que se chamou Rosario na escola, na escea tan bonita como un carabel, e a que caracterizada de bella enferma de Misia Manuela dou a impresión desexada. Sería moito máis útil decir Esther Carballo, Carmen Chao, ou Micaela Chao, ou Fernanda Esparza. Bueno, integrantes daquel grupo, sería máis lóxico que se citasen porque, como ven, aí abaixo os actores si están citados. O movemento irmandiño tamén estivo no Seminario de Estudos Galegos. As mulleres tamén estiveron no Seminario de Estudos Galegos. Poucas fixeron parte daquela institución ligada á Universidade de Santiago, fundada, como saben, en 1923, que se centrou na realidade galega e onde se formaban ao mesmo tempo persoas dedicadas á investigación. Tamén ingresaron as mulleres no Seminario de Estudos Galegos porque era un requisito indispensável este do ingreso, onde tiñan que presentar un traballo inédito. Entón, aquí, por exemplo, á esquerda, arriba, está María Corredoira, a pintora, que ingresou no Seminario de Estudos Galego cun óleo titulado Cabeza. Ou está abaixo Sara Leirós, pedagoga, que ingresou tamén no Seminario de Estudos Galegos co primeiro método de lectura. Así se chama, método de lectura. Isto xa foi no 1932, que publicou tamén o Seminario de Estudos Galegos. Había socias activas, que eran estas, as que ingresaban cun traballo, e había socias protectoras, como esta muller que teñen á dereita, que se chama Emilia Álvarez. A xente que teña certa idade, aquí só de xente moi nova, a xente que teña certa idade pasase con certa frecuencia pola Rúa do Vilar, en frente onde estivo o Cine Iago, ali había e hai unha farmacia que rexentou esta muller durante moitísimos anos, a compañeira de vida de Fermín Bouzabrei. Unha muller que eu vía cada día que pasaba ao Instituto Rosalía Castro durante 7 anos, mañá e tarde 4 veces ao día, vía esta muller. E abaixo está Pura Lorenzana Prado, a fundadora do Instituto Rosalía de Castro, unha muller que foi tamén, tivo enorme proxección naquel tempo, estudante de Filosofía e Letras, e moi coñecida. Claro, naquel momento dicía que había poucas mulleres porque, se lembramos, as mulleres entraron de forma oficial na universidade en 1910. Aquí as primeiras médicas, por exemplo, estudaron de 1913 a 1919 as irmás Fernández de la Vega. Pero na década dos 20 aínda había moi poucas. Trouxen esta imaxe que é moi ilustrativa porque na orla de 1925, entre todos aqueles médicos, só hai unha muller. E o mesmo aconteceu coa orla de farmacia, unha única muller tamén. Outras mulleres da década dos 20 deixaron a súa pegada. Só me vou referir a 3, porque en todos os ámbitos de ocupación, nas universidades, na empresa, nas artes escénicas, nas artes visuais, no traballo do día a día, estaban as mulleres. Aínda que algunhas, de forma minoritaria, é o caso das universitarias, por exemplo. Pero mulleres como estas que teñen aquí na imaxe percorreron o mundo. A primeira, por exemplo, a estradense María Isaura Villaoz Pereira, que naceu en 1897 e morreu en 1982, levou a súa arte polos escenarios europeos e americanos. Era soprano, que debutou en 1920 no Teatro Real e continuou a súa carreira por numerosos teatros e fixo unha xira artística que a levou varias xiras artísticas, pero unha de duración de un ano, de 1924 a 25, que a levou por Argentina, Montevideo, Chile, Perú, Cuba, países en que foi agasallada pola colectividade galega que lle tributou cálidas homenaxes.
ou esta outra imaxe da dereita, cuxa historia recuperei a través de fontes orais. Claro, aquí, dunha forma telegráfica, o que ocupa 10 ou 12 folios, aquí ocupará uns segundos. Unha muller da zona de Tribes, nacida en San Xoán de Barrio, que pertence á Pobra de Tribes, autodidacta, que se fixo a si propia, que emigrou aos 15 anos a Nova York, que adquiriu cultura, aprendeu idiomas, e co seu mestre, o pintor peruano Vaca Flor, aprendeu tamén a arte pictórica a que se dedicou durante moitos anos. E se algunha vez a xente viaxa a Lima e vai ao museo, ali verá unha foto, un cadro desta muller pintada polo seu mestre. E dicía que tamén noutros ámbitos de actuación como o empresarial, as mulleres comezaron tamén a inmiscuirse. Por exemplo, esta muller de Porto do Son, Teonila Pérez Fernández, radicouse en Noia, comezou a traballar no servicio doméstico, casou cun home que tiña barcos e a súa, cando ficou viúva en 1927, con moitos fillos, fíxose cargo de todos os buques que tiña, de todos os barcos que tiña o seu home e os que adquiriu ela, moitos, o Raio, o San Antonio, o Gabino, o Pedra Sartaña, tiña ademais tamén unha fábrica de madeiras, e o Joaquín Vieta, un barco que puxen aquí porque a xente que vaya, se pasades polo Freixo, e hai uns anos por Portosín, está este barco restaurado, barco que hoxe fai rutas turísticas, xantares, sae coa xente que o aluga. Non me vou deter demasiado no período republicano porque hoxe hai abundante bibliografía, libros memorialísticos, monografías, artigos de doada consulta, porque é algo que quero achegar das guerrilleiras antifranquistas, silenciadas durante moitos anos e agora tamén. A República foi celebrada con moitísima ilusión, con moitísimas esperanzas, houbo moitas celebracións, a prensa recolleu todos aquela proclamación. O país dá ao mundo unha demostración do seu civismo, orde perfecto e entusiasmo, en fin, todos estes titulares. E axiña chegaron tamén as adhesións á República, como, por exemplo, a adhesión das Irmandades da Fala, como vedes aquí, e a adhesión do Partido Nacionalista Galego. Isto está asinado o 18 de abril do 31 e aínda non se fundara o Partido Galeguista, como saben, foi o 5 e o 6 de decembro do 31. Coa proclamación da República iniciouse un período que trouxo importantes avances para as mulleres nos terreos social, político, laboral, educativo. As vellas e obsoletas estruturas políticas deron paso a novas expectativas vitais, a novas maneiras de vivir individual e colectivamente. Dereito a voto, divorcio, dereito a seren elexidas para calquer cargo público, coeducación nas escolas, matrimonio civil, maior participación política. A presenza, as actividades e os logros que foron acadando as mulleres naqueles anos da República enchen un capítulo ben importante da historia. É certo que as reformas ficaron inconclusas, porque só durou 5 anos. É certo tamén que a igualdade real aínda estaba lonxe, mas albiscábase o camiño e, aínda que o proceso fose lento, semellaba irreversible. Aquel soño de igualdade entre homes e mulleres comezou a mostrarse. E aquelas mudanzas posibilitaron o exercicio da cidadanía, que garantiu a participación feminina en mítins, en actos de propaganda, nas directivas de partidos ou sindicatos, na colaboración en órganos de expresión de organizacións políticas. Unhas mulleres escribiron en solidaridade de tendencia cenetista, Josefa Eiras Rey. Outras escribiron en La Hora, de tendencia socialista, Carmen Parada.
Outras escribiron en la lucha, como Teresa Manuela del Río Outeiral, boirense, que en outubro do 32 publicou Ciudadanas Proletarias, a la lucha, dirixido ás mulleres da clase obreira que sufrían, dicía ela, vexacións por parte dos caciques e ao tempo que reclamaba para elas e as familias os mesmos dereitos que tiñan as xentes das clases privilexiadas, animábaas a engrosaren as filas do socialismo. Outras escribiron en A Nosa Terra, como, por exemplo, Celia Bouzas Barreiro, que era a presidenta do grupo feminino do Partido Galego. Pasar así moi rápido, ou porque quero por dous vídeos de 1 minuto e medio de duración cada un. Houbo tamén candidatas a deputadas, como esta muller, Concepción Alfaya López, polo Partido Republicano vigués, integrado na candidatura republicana. Amalia Figueroa Barros, obreira conserveira de Vigo, comunista, tamén participou nas primeiras listaxes da candidatura, neste caso, das eleccións de 1933, porque Concepción Alfaya participou na candidatura das eleccións do 31, cando as mulleres aínda non tiñan dereito a voto. Houbo militantes significadas de diferentes partidos. Aquí puxen 4 exemplos. No Partido Galeguista, a primeira esquerda, Carmen Sende Suárez, unha muller que se afiliou en 1933, cando se fundou o partido, ou a segunda, Jesusa Prado López, unha muller do Partido Comunista de Ourense, ou a terceira, Bríxida Muñiz Suárez, foi a primeira concelleira de Boiro, unha muller de izquierda republicana, ou a socialista María Vázquez Suárez, fusilada. As mulleres tamén participaron nas milicias populares. Como é ben coñecido, as milicias populares galegas fundáronse en agosto de 1936. E houbo arredor de 1.000 ou 1.200 homes e algunhas mulleres. Cítanse sobre 150 mulleres, mas sábese moi pouco delas. De unha, Esperanza Rodríguez sí que temos imaxe e ademais temos esa cita dunha entrevista que procede dunha entrevista do capitán do batallón en que ela estaba, onde se refire á súa valentía. Di, qué valiente, es una cosa seria. Y mire usted que yo, con 8 años que estuve en regulares, sé lo que es una cosa seria. En uno de los combates se ha estado 11 horas de pie disparando. Ela pertenceu ao 4º batallón do 5º Corpo do Exército e, polos seus méritos, chegou a oficiala da 4ª Compañía, coa que participou desde Seseña e Villaverde en todas as grandes batallas. Referíame aquí tamén, puxen estas imaxes porque tras o golpe militar en que as mulleres foron fusiladas, encarceradas, inhabilitadas, vixiadas, torturadas, violadas, peladas, algunhas marcharon ao exilio e outras viviron un duro exilio interior. Houbo tamén mulleres que fixeron un labor importantísimo de colaboración coas persoas que tiñan necesidade de fuxir ou de agacharse, as que denominei militantes da solidariedade, e aquí puxen 3 exemplos de 3 mulleres moi importantes, Adela Martínez García, do Partido Galeguista da Coruña, unha muller que, pola súa elegancia, ninguén desconfiaba dela. Polo tanto, ela na Coruña ía á estación a buscar unha persoa que estaba en perigo para conducila a un barco,
como ia cunha flor na lapela para que a persoa que chegaba soubese quen era, collíase, era un home, collíase do ganchete, simulando que era a súa parella, levaba a un barco, a outras persoas agachabas na casa, a Javier Albajar, un home que estaba perseguido, a que lle ian facer un consello de guerra, agachouno 3 anos nunha aldea de Anceis, polo tanto, foi fundamental, igual que a muller da dereita, unha mestra de Lousame, onde estivo 48 anos, foi o seu único destino, de 1922 a 1964, que, tras a sublevación militar, axudou aos primeiros fuxidos, aínda non constituídos como guerrilla, como organización guerrilleira. Esta muller, tamén dunha aldea de Cés, pertencente ao Concello de Lousame, Branca Rodríguez, que tamén axudou aos fuxidos. E paso xa moi rapidamente a referirme ás guerrilleiras. Como sabemos, as guerrilleiras constituíronse como tal nas dúas organizacións que operaron en Galiza na década dos 40. A primeira fundada en 1942, a Federación de Guerrillas León-Galicia, e a segunda no 44, o Exército Guerrilleiro de Galicia. Ben, durante moitos anos dispunhamos de material moi importante, moita bibliografía sobre a guerrilla en xeral e sobre algúns guerrilleiros en particular, mas as mulleres eran as grandes esquecidas, esquecendo 2 ou 3 casos, por esa discriminación de xénero e porque moita xente aínda non acreditaba na existencia das guerrilleiras. Conto un feito que me pasou a min no ano 2010. Fun a Cuenca a un congreso a falar das guerrilleiras e un outro ponente que había ali a hora do xantar, tiñamos o programa adiante, estaba mirando, a que hora actúas, ás 10, tal, e viu as guerrilleiras antifranquistas. E dixo, de que vas falar? E dixen eu, das guerrilleiras, sí, por iso se pregunto, de que vas falar? Porque só acreditaba na heroicidade nos combates, na heroicidade masculina, nos combates, e entón moita xente pensaba que as mulleres dicían, igual que os fascistas dicían que eran as queridas, as amantes dos guerrilleiros. Houbo moitas mulleres como enlaces, as que denomino guerrilleiras da Chaira, e poucas como guerrilleiras do monte, as que pasaban á clandestinidade. Como guerrilleira da Chaira puxen este exemplo de Carmen Jérez Rodríguez, unha muller da Fervenza, a Fervenza é unha aldea do Barco de Valdeorras, e ela tiña unha relación sentimental cun guerrilleiro, Marcelino, a ver se lembro, Marcelino, o Lebre era o nome de guerrilla. Tiña unha relación sentimental cun guerrilleiro da Federación, entón fixo os labores de enlace, sabemos en quen consistían os labores de enlace, era sobre todo abrir casas de apoio, trasladar cartas, trasladar roupa, trasladar medicinas, ou facer misións máis arriscadas, como meter armas nun colchón no cárcere de Ourense, enlazar con outras mulleres. Ela fixo eses labores de enlace, foi detida en 1944 e a noite saiu do cárcere, e a noite do 25 de xullo de 1946, enganada, abriulle a porta a unha veciña ás 11 da noite, e xa a brigadilla lle botou as mans, trasladárona á rúa, estivo até maio de 1947, como se estivese secuestrada, estivo desaparecida. En maio, nesa data, apareceu o seu corpo en avanzado estado de xestación, porque fora torturada e violada, entón apareceu o seu corpo en Montearenas, ao lado de Ponferrada. E, en lugar de falar dunha guerrilleira do monte, creo mellor porque para non... Creo que vou por estes dous
estes dous, porque Guerrilleiras do Monte, a ver, houbo poucas, e non é por nada, pero xa hai bibliografía sobre elas, non está ben a autocita, pero é que é o único libro sobre as mulleres guerrilleiras, 200 guerrilleiras recollín durante 5 anos, polo tanto, hai 10 ou 12, e prefiro por, a ver, vamos a ver, esta, dunha guerrilleira primeiro da Chaira e despois do Monte, de Soulecín, Barco de Valdeorras, 9 membros da familia, pais fusilados en 1939, porque comezaron a acoller aos fuxidos, aínda non organizados como tal guerrilla. Pais fusilados, 4 irmáns fusilados nos anos 40, en diferentes momentos, e só quedaron con vida 3 irmáns. O maior, que facía traballos de enlace, pero non estaba na guerrilla do Monte, e as 2 irmás. Unha dela é esta, Consuelo Rodríguez López, Chelo. Aquí está narrando cando chegaron a buscar a 2 irmáns que estaban agachados, despois mataríanos, e, como non nos encontraron, bueno, este é un fragmento moi breve de cando foron buscar aos pais para matalos, leváronos a un camiño e ali o deixaron. Non conseguimos que houvese máis son, non se escoitaba, ou sí? Sí. Bueno, e este outro, tamén pequeniño, de a filla dunha enlace. Estos son 2 fragmentos do noso documental, o que fixemos o meu fillo e máis eu, ao que se refería a Suso Vermello, as silenciadas. Ben, tiña unhas palabriñas para acabar e vounas ler. Finalizo a nosa historia, facémola nós. Lemos no cartaz destas xornadas. Así é, a historia tamén a fixeron elas antes, mais o adolescentismo, o home como centro e protagonista da historia, campou por todas partes e ignorou as mulleres como membros activos da sociedade. Por iso, é de xustiza, é un deber democrático recuperar traxectorias femininas e dalas a coñecer, pensando sobre todo
nas novas xeracións que descoñecen parte ou todo desa historia da que elas ficaron afastadas. Nas numerosas intervencións que tiven en institutos estes anos pasados, con fragmentos do documental ou sobre estas cuestións, vin o interese do alumnado que dicía é que nós disto non sabíamos nada. Eu fun cos de cuarto de ESO e cos de segundo de bacharelato porque se ve que no programa, no diseño curricular, había posibilidades de meter esta temática e entón as rapazas quedaban sen fala, non eran quen de articular palabras. Despois viñan e dicían pero estas mulleres e non sabemos nada diso, no libro non nos din nada disto. Por lo tanto, é moi importante levar todas estas cuestións tamén aos centros escolares. Ahora parece ser que van cambiar os deseños curriculares, que van a introducir a perspectiva de xénero, entón será o momento de aproveitar e meter todas estas cuestións. Graciñas pola vosa atención. Como adoita acontecer nas xornadas Cega en Ensino da SPG, andamos sempre no límite do tempo. Vai intervir a continuación Anselmo López Carreira. Simplemente, no caso de que tenes alguna moi breve intervención, consulta, comentario que queirades facer con ese rogo de que sexa brevemente, pois sí que vos vou a dar, se queredes facer unha consulta de hora, que estamos con 5 minutinhos escasos, se vos parece, tedes a oportunidade de facer. A ver, eu non teño estudado a participación das mulleres noutros lugares. Eu centreime exclusivamente sempre aquí en Galiza. O que sí é certo, por exemplo, no caso concreto da guerrilla, sí é certo que as mulleres tiveron unha participación maior que noutros lugares do Estado, porque eu estive polo menos 2 ou 3 veces nese lugar, nese congreso que dixen antes de Cuenca, porque se celebra nun pobo que se chama Santa Cruz de Molla, que foi un centro neurálxico importante para a agrupación guerrilleira de Levante. Entón, teño falado con moita xente que ten estudado a participación das mulleres tamén nesa zona. Entón, quedaban un pouco abralladas e dicían, pero en Galiza houbo moitísima actividade das mulleres na guerrilla, sobre todo como enlaces, porque este foi un movimento de base fundamentalmente popular. Entón, atopabas enlaces, eu atopei enlaces por todas partes. Entón, eu estou segura que, por exemplo, no caso das guerrilleiras, sí que é certo. E imagino que noutros ámbitos de actividade, posiblemente sí, porque se pensamos, por exemplo, as mulleres que iniciaron o movimento feminista no século XIX e a traxectoria que tiveron, estoume a referir a Rosalía, estoume a referir a Concepción Arenal e Pardo Bazán e outras, tiveron moitísima proxección en comparación con mulleres de outros lugares. E non sei se contestei a pregunta. Tendes que organizar unhas xornadas con menos apuro, xa vos lo dixen antes, con menos apuro. Un vernes pola tarde e un domingo, porque non dá tempo. Eu andei ás carreiras, como vístedes, salteime unha guerrilleira do monte moi importante de Mugardos para poder pôr os vídeos, entón non dá tempo así ás carreiras. Seguramente cada un dos apartados que hai aquí daría para unhas xornadas ou máis, para un seminario dunha semana. Pero bueno, a xente tamén ten que ler libros. Sí, está claro. E a xente ten que ler libros. Isto pretende ser un ariete, non?
A partir de aí, Entón, vencernos. bueno, Muchísimas gracias, Aurora. Como sempre, obrigado pola tua presenza e pola tua colaboración.